Alternativa Galega de Esquerda. Delle voz ao escano do señor Sánchez, por favor. Boas tardes, señor conselleiro. Ano e medio despois do final das comparecencias, o Partido Popular, sen dar explicacións, mantén a Comisión de Investigación das Caixas de Aforros na parádese e sen rematar ou reanudar os traballos. Unha Comisión de Investigación Parlamentaria das Caixas deberá servir para determinar as responsabilidades políticas de quen tiña competencias no control das entidades e non as exerceu ou as exerceu mal. Nas caixas de aforro houve quen xestionou mal, houve quen roubou, houve quen tivo comportamentos pouco ou nada éticos e houve quen, cómplice de toda esta desfeita, o permitiu. Entre eles o Banco de España, que tiña competencias para a vixianza, e a Consellería de Facenda, que tamén as tiña. Esta comisión deberá de traballar para identificar os responsables directos e indirectos do roubo aos preferentistas e os detalles documentais polos que se autorizou a fracasada fusión entre as vellas Caixa Galicia e Caixa Nova. Chámanos a atención, polo tanto, que dous anos despois sigamos sin ter acceso e sen que se nos entregue o expediente completo do acordo do Consello da Xunta de novembro de 2010 asinado por Marta Fernández Currás, que autorizaba a fusión e que incluía, según ela mesma dixo na comparecencia escrita, informes de técnicos da Consellería de Facenda, informes internos, e leo. Preguntan na comparecencia, en varios apartados da súa contestación se fai mención a diversos informes internos realizados polos técnicos da Consellería de Facenda. Dado que estes informes non se facilitaron á comisión, pode sinalar as razóns polas que considera que non se realizou tal traslado. A información técnica respondela foi oral e escrita. Os informes escritos integraronse no informe final de novembro de 2009, que, segundo a información coñecida da información remitida pola Xunta de Galicia, obra dentro da documentación de carácter reservada remitida á Comisión de Investigación. Señor conselleiro, créame que non consta na información reservada da Comisión de Investigación. Eu mesmo comprobei e ningún dos membros da oposición o conseguimos atopar. Ademais deso, pedímola por escrito en diferentes ocasións e non se nos foi entregada. Tampouco encontramos dentro da documentación a carta de encargo realizada pola Xunta de Galicia para a due diligence de KPMG, donde fixaba os criterios previamente que se debían de estudiar para o estudio da fusión das caixas de aforros. Eu non sei se para vostede estas dúas cuestións non son trascendentais ou importantes para depurar ou determinar responsabilidades políticas. Para nós, sí. E para nós, a ocultación desta información, a non facilitación desta información, pois é indicativo de que vostedes pretenden ocultar a verdade na Comisión de Investigación das Caixas, igual que pretenden escurrir o bulto na súa responsabilidade na misión das preferentes durante os seus anos de goberno. Espero que me conteste e espero que me axude a poder acceder a eses informes técnicos. Gracias.